Bo día, Pepa. En primer lugar, agradecerche que estés hoxe connosco no Museo do Viño de Galicia, e sobre todo, co gallo do Día Internacional da Muller, que para nós é unha honra poder falar cunha investigadora de prestixio como a ti, e sobre todo cos últimos estudos vinculado a coñecer un pouco mellor a vitivinicultura da nosa rexión. Bo día. Bo día, eu encantadísima deste recoñecemento. Faime moita ilusión. Ben, pois nada, era un pouco querer coñecer xa non só os teus estudos científicos, que son tan importantes para este museo, senón tamén coñecer un pouco a túa labor como investigadora e como docente universitaria, xa dende 1988 na Universidade de Santiago de Compostela. Era un pouco saber como é o teu día a día como investigadora e como docente. Bueno, o papel esencial nos esquemas universitarios da península, en xeral, son eminentemente docentes e despois roubas o tempo para a investigación. De maneira que o que fase, pois, procurar proxectar na aula unha pasión por determinadas temas, líneas de traballo e entusiasmar a xente e, desa maneira, pois ir xenerando unha actividade de investigación. Teño entendido que nos últimos estudos, sobre todo os vinculados co tema da viticultura na nosa rexión, conseguiches formar un equipo interdisciplinar, como decías antes, de potenciar esas novas liñas e potenciar o valor do estudo. Consideras que últimamente empezan a haber máis mulleres nestes campos de investigación, como xa na universidade pois é maioría feminina, se nestes postos de investigación vemos presencia de mulleres? Bueno, a verdade é que o equipo, a xente que traballamos xuntos, é un equipo mixto de mulleres e homes, pero como digo eu, de persoas, porque afortunadamente son homes moi equilibrados, como persoas. Outra cousa é pois o nivel de acceso a cargos tal, bueno, sigue habendo aí un fondo que frena. O sea, que na túa vida laboral sí que podeches encontrar algúns momentos de un trato diferenciado? Algúns momentos non, toda a trayectoria, e te vas facendo consciente a medida que pasa o tempo e se vai verbalizando, te das conta de que nin é culpa túa, nin é unha circunstancia particular. Normalmente na historiografía tense a vincular a muller prehistórica co tema da decoración de cerámica, co tema da muller como recolectora tamén vinculada ao tema do viño. Ti consideras que é unha estereotipación, un proceso co tempo que ha ido creando esa imaxe, ou hai certa base científica para falar desta imaxe da muller? Nós, para mirar o pasado, sempre miramos desde o presente, facemos presentismo. E entonces, se nós temos un prexuicio social ou unha concepción, a vamos a proyectar. Pero a realidade é que é máis variada. E a veces non completamente identificable, e efectivamente hai presuncións. Hai presuncións de reparto de traballos de xénero na antigüedade, que se intenta indagar e concretar se realmente é así ou non é así, e hai unha investigación de xénero na península, pois que empeza a ser importante. Aquí en Galicia a cousa está comenzando. Pois no tema da olería, pois sigue habendo moito presentismo e, sobre todo, incluso a veces como defendendo que unha muller sin argumentalo nin demostralo, de maneira que por ser defender un papel da muller a veces podemos quedar mal afirmando porque sí. Pero entón podemos pensar que pouco a pouco vanse facendo máis estudos de xénero, tanto na prehistoria como no resto da historia, en pro de eliminar eses prexuizos, historiográficamente están tan arraigados. Sí, as xeneracións que veñen non só de xénero en todo tipo de xéneros,
non só masculino e femenino, sino que está habendo unhas exploracións, eu creo que interesantes e bonitas, o sea que veremos moito en ese sentido. Te consideras que segue a ser importante a reivindicación dun día como hoxe, do Día Internacional da Muller? Fundamental, fundamental, vamos. Sigue sendo sumamente imprescindible. E este aumento das actuacións, aparte de que son maravillosamente preciosas, ¿no? Estos últimos anos que emocionan, a mí me emociona velo e ver esa incorporación tan potente das novas xeneracións e ademais con unha beleza e unha fluidez tan bonita, me parece imprescindible. Pois despois de toda a conversa, de todo o falado, se no caso de que unha moza quixese dedicarse á prehistoria, ao estudo, á investigación ou incluso á docencia universitaria, que consello lle darías ou animaríaslle a tomar ese camiño? Por suposto. A prehistoria, igual que todas as disciplinas históricas, pois é unha ciencia social e como ciencia social primeiro ten que ter preocupacións propias, ideoloxía propia, hai que ter ideoloxía, preocupacións sociais, posto que eso é o que te vai a dar pasión e encauzar, ¿no? E a partir de aí, si tes unha preocupación destas características, por suposto hai que traballala porque é un tema máis. O sea, hasta ahora ocupan os temas, sempre na miña época decíamos a lista dos Reyes Godos e fulanito, ¿no? Pero sigue habendo un peso da épica moi importante. E entonces a investigación do cotiá, de as situacións no día a día, na vida, son fundamentales e están collendo moitísimo protagonismo e dentro delo é conveniente non esquematizar, estandarizar unha preocupación. A xente ten que poder elixir e yo recomendo completamente.